O aceite e as cereixas serán os protagonistas esta fin de semana en Rivas de Sil. A feira, como ben sabedes, é a feira da cireixa e do aceite, tan importante ou máis que a cireixa, pero neste caso leva primeiro a cireixa, e dos produtos artesanos da, da artesanía de ali de, de Rival do Sil. A praia fluvial de San Clodio acollerá un ano máis a feira da cereixa e do aceite de Figueiredo que buscan exalzar dous produtos únicos. O importante que podes ir a un espacio excepcional da provincia, con unha paraxe excepcional que é a beira do Sil, a, a, aquela praia, eh, aquel entorno da praia que é magnífico, a disfrutar de dous produtos excepcionais con unha actividade que o rodea excepcional tamén. É unha agricultura biomecánica, non se trata de grandes producións, senón de conservar o o que temos. A Deputación de Lugo e o Concello de Rivas de Sil apoian esta cita que porá a venda 2.000 kilos de cereixas, pero tamén haberá outras actividades. Completamos a feira con un montón de exposicións, de artesanos de ali que teñen, pois, de, que hai de todo, de todo tipo de, de cuestións. Vamos a ter actuacións musicales que patrocina a Diputación, que o propio Concello e a banda de gaitas de Lidro Ibaldo a banda de folk. De a Diputación de Lugo nos gusta axudar desde a nosa humilde capacidade a que estas eh, feiras, a que estes eventos de exaltación, de difusión e de coñecemento pois se poidan celebrar. E iso é o que facemos pois, co, coa festa da cereixa de Rivas de Sil e do aceite de, de Figueiredo. Unha festa xa asentada na comarca de Quiroga que ten un obxectivo. É un modo de sentir, de traballar, de cuidar o entorno e como sempre se fixo. Un bo plan para a fin de semana porque quen se pode resistir a estas cereixas?